por la Universidad da Coruña y su trayectoria profesional está vinculada a la gestión y a la difusión cultural. Desde el año 2004 a 2007 fue directora de la Fundación Luis Seoane, después tuvo una excedencia para ejercer responsabilidades en el ámbito de la política y luego posteriormente volvió a reincorporarse a la Fundación en el año 2017 y lo hizo retomando una línea con con un trabajo donde profundiza sobre la interdisciplinaridad del trabajo de Luis Seoane, la construcción de su identidad a través de su compromiso social y actualmente trabaja sobre una nueva lectura en el legado de Luis Seoane para llevar a cabo un proyecto museológico de la Fundación. Y con el título La Fundación Luis Seoane, una institución homenaje, le damos la palabra. Gracias, Silvia. Moitas gracias, Sigma. Moitísimas gracias a todos vos por achegarvos ata aquí e aqueles que de alguna maneira van a estar vendo en streaming ou en algún momento das súas vidas o que estamos hoxe aquí a falar. O malo de falar despois de Inma é que un queda despois de, bueno, pois tiene toda a razón. Pois ten toda a razón. Eu teño aí unha parte xa un pouco moi enlazada co que ela decía. E como son 20 minutos e como tampouco quero marear a perdiz e que non centremos o tema ao mellor de xeito máis obxectivo, eu fixen unha pequena aproximación a Seoane de todos coñecido, pero como isto queda para despois para que a xente tamén o vexa, vou falar en diferentes apartados ata chegar ao que desde o ano 2017, como decía Inma, estamos facendo na Fundación Luis Seoane coa intención de darlle a relevancia necesaria á personaxe e á obra de Luis Seoane. Por qué? Porque un inmenso océano con moitísimas costas, con moitísimos lindes, e que cada vez que un fala de pintura estáse dando conta de que deixa a un lado o pensamento. E se fala de pensamento estáse dando conta de que deixa de lado o deseño. E se fala do deseño deixa de lado a comunicación. Luis Seoane é unha personaxe, é dicir, inabordable, pero eso non quedaría ben, senón tan poliédrica que a forma de achegarse a él é que esa forma de achegarse chegue ao público, que en definitiva é o que todos queremos, que se coñeza o que se construíu no pasado con unha lectura do presente, é moi difícil, porque os personaxes poliédricos teñen este tipo de problemas, que é o que nos atopamos con Seoane. Benditos problemas, porque tamén é verdad que danos para coñecer e para ter un coñecemento xeral de todo o ocurrido e de todo o que nos está acontecendo hoxe en día. Básicamente, a súa complexidade, desde o meu punto de vista, está marcado por varias cuestións. 1910 nace en Bos Aires, familia emigrada. Retorna en 1916 a Galicia, a Coruña en concreto. 1920 mudas a Compostela. 1927 inicia os estudios de Dereito e frecuenta a tertulia no Café Español na Rúa do Vilar. Aí entra en contacto con apenas 17 anos, Suárez Picallo, Maside, Cunqueiro, Dieste, Blanco Amor, Ángel Fole, Castelao, Arturo Souto, todo que, tal e como comentábamos con Inma fai uns minutos, forma esa xeración, a xeración mellor preparada da historia de Galicia, e que foron os que, de xeito plural e ao unísono, deron esa cultura galega que hoxe estamos reivindicando. Participa en Santiago na constitución da Federación Universitaria Escolar, na FUE, participa na folga contra a reforma universitaria do goberno de Primo de Rivera, é vicesecretario da Asociación Profesional de Estudantes de Dereito e do Centro Republicano, e ao tempo asiste a clases de pintura con Tito Vázquez na Escola de Artes e Oficios e na Sociedade Económica de Amigos do País, e traba amizade con Carlos Maside. É dicir, esos primeiros 20 anos da súa vida, 25 anos da súa vida, estuveron marcados tanto por o seu deslocamento como emigrante e familia de emigrante e marcados tamén por toda esa conformación, por esa masa cultural que é o que construiu Seoane en si mesmo. O sea, Seoane se construe dentro destos 25 primeiros anos, donde ele asiste non só as súas inquedanzas dentro da cultura, da plástica, do pensamento, senón tamén dentro da política e da reivindicación. E a súa relevancia que ven fruto destas tertulias, destes estudos, aparece entre 1932 e 1936 cos primeiros traballos. Está dentro de seus traballos como ilustrador, que vai a ser unha
o que vai acompañar gran parte da súa vida, porque Seoane non deixou nunca de debuxar e de ilustrar. Gravou, fixo xestión cultural, fixo programas de radio, editou revistas, pero nunca deixou de dibuxar. E aí están, por exemplo, estas colaboracións que fai, por exemplo, en Huellas, de Feliciano Rolán, en Mar ao Norde, de Álvaro Cunqueiro, a portada da revista Yunque, que era dirixida por Ángel Fole, poemas do sí e do non, con ilustracións maravillosas que hoxe en día conservamos na Fundación, debuxos para a revista Resol, funda a revista Claridad, colabora na revista SER, Semanario Galego de Esquerda, por certo, semanarios que hoxe están moi reivindicados por estudiosos do deseño. Está agora na cidade, na Coruña, na Sala Normal, hai unha exposición magnífica do Grupo Fabulatorio. Andaban procurando a revista SER por algún espacio, por algún lugar, non se atopou ningún exemplar. Se alguén daqui sabe onde hai algún, eu agradaría que me o dixera. Creo que na Fundación Fernández del Riego hai algún, pero é unha das revistas que se está a demandar como un icono dese deseño que comeza aí nesa época. Participa activamente nos actos da campaña e que ten que fuxir. Concretamente, saindo do Cine Colón de ver unha película coa súa noiva, María Elvira, Maruxa, é advertido, dícese que chega a participar lanzando pedras desde o goberno civil, os tanques que atravesaban a Rúa da Marina, pero, se esconde en Montrobe, que é un publiño que está perto de Coruña, e despois fuxe desde Lisboa, chega a Bos Aires, o deteñen porque non fixera o servicio militar, fai o servicio militar, e aí empeza outra historia. Entonces, estes anos marcan o que decíamos antes, a complexidade e a relevancia de Luis Seoane. Básicamente porque en el van a convivir dúas condicións que para un legado como o noso é fundamental. É un exiliado e é un emigrante. Nunca antes se deran estas dúas coincidencias. E é moi complexo porque a veces cando veñen visitas guiadas a estudiantes, a fundación e demais, estes dous termos son a veces confundidos, non? E non é o mesmo un emigrante que un exiliado. Hoxe en día sí. Para Seoane foi o mesmo ser emigrado que exiliado, porque os dous tiñan a mesma connotación. Me vou dun sitio porque non podo estar. Pero é verdad que había os de primeira, que eran os exiliados, e os de segunda, que eran os emigrantes. Seoane socializa esa conxunción e é a primeira vez que iso sucede. Por outro lado, un choque frente á magnitude da súa obra, porque concita a investigación e a atención desde diferentes campos, como decíamos antes, as artes, as letras, a historia, o deseño. E precisamente desde a súa chegada en Bos Aires até mediado da década dos anos 50, onde se dan as diferentes variables que o levaron a traballar en diferentes escalas, desde o local até unha conciencia global, onde recreou os vínculos con Galicia. Seoane ten como medida algo que hoxe se reivindica como decolonialismo. Seoane aprecia a cultura argentina popular como aprecia a cultura galega popular. É consciente de que as culturas contemporáneas se construen a través dos restos, dos vestixios e daquilo que vai sedimentando e que ten moito que ver coa cultura popular e co coñecemento que un ten que ter da cultura popular. Recordo aquí un álbum que é en Sepulta Paita, por exemplo, os refráns criollos. Quero dicir, no mesmo senso, no mesmo tratamento estético que podía facer homenaje a Torres de Marfil, por exemplo. Entón, iso é un valor engadido dentro do seu legado. Foi capaz de asimilar, foi quen de ver que ali existía esas formas que non teñan por que ser colonizadas por alguén que chegase de fora, senón incorporadas ao discurso do artista. Dentro deso, vincúlase, como xa se sabe, a dirección cultural do Centro Galego, como editoriais, e, sobre todo, para mí, unha das cuestións moi interesantes, estudiada, pero non, coñecida, pero non moi estudiada, que foron as audicións radiais, o programa Galicia Migrante e o seu referente á publicación de Galicia Migrante. Se un pensa isto, se un se pode dar conta da magnitude de como un emigrante chega aos medios de comunicación, ten un programa durante máis de 10 anos, ten unha publicación que recolle despois todo o que sucumbe, todo o que sucede, dar a coñecer o que está sucedendo aquí e o que ven ocorrendo alá.
E isto é o que, cando se fala de Luis Seoane argentino, Luis Seoane galego, pintor galego, pintor argentino, hai unha frase, hai un escrito e un pensamento do profesor de Ramón Villares, onde di que o periplo constante entre Argentina e Galicia representa algo máis que unha dislocación espacial ou temporal. Constitúe, polo contrario, un rasgo esencial da súa biografía. E isto é curioso, porque falábamos antes de Picasso e de Seoane. Seoane se sentía galego, Picasso decía que era español. Vale, pois no ano 1944, non trouxen aquí a diapositiva, pero eu creo que todos o coñecemos, publicase o libro Homenaxe á Torre de Hércules, que é unha obra ilustre de Seoane, un álbum magnífico. O primeiro que se produce foi 13 estampas, do que falaremos despois, que se publica no ano 37. Pero o segundo álbum importante é Homenaxe á Torre de Hércules. Bueno, como estamos na contenda da Segunda Guerra Mundial, a Pierpont Morgan Library e o Instituto de Estudios de Deseño Americano deciden, nese tempo de guerra, percorrer o mundo para escoller as obras que se estaban ilustrando, escoller as mellores obras que se ilustraban en aquel momento. Bueno, pois hai toda unha escolma ao redor do mundo, se seleccionan, se volven a seleccionar e finalmente seleccionanse 25 obras. Entre elas, a Homenaxe á Torre de Hércules e a Historia Natural de Buffon, ilustrada por Picasso. Curiosa, e os dous aparecen nunha exposición e nun catálogo. Curiosamente, Seoane aparece como un artista argentino e Picasso aparece como un artista francés. Quero dicir, estas dislocacións do local frente ao global, como decíamos antes, e ese tránsito do que tamén falaba antes Inmaculada, a veces é como incluso mordaz, non? De como somos capaces de estar defendendo ou estar facendo, pois eso, unha homenaxe ao lugar do que ti te fuches, como é o Mar do Orzán, todo o que ten que ver coa Torre de Hércules, todo o que ten que ver co arenal da cidade da Coruña, a toda a mitoloxía que tanto acompañou ao exilio con respecto aos temas marinos. Sin embargo, a ti te están localizando no país que te acolleu, en calquer caso tamén no país que nacera, como fillo de migrantes, non? Pero do que non se sentía como representante. E no caso de Picasso, desconozco profundamente como era o seu sentimento, ademais de ser un maravilloso artista, pero entendo que cando fai o Guernica e cando aquilo ten a importancia que ten, el síntese tamén español neste sentido. Entonces, hai outra cuestión que aparte desa que é a identidade, que é outro dos temas que un legado como de Seoane ou como de outros dos exiliados ten que resolver a hora de dar a coñecer a obra do artista. Entón, pese a ter nacido na cidade de Bos Aires, Seoane non se recoñece como porteño, a súa afiliación conduce sempre a Galicia e gustáballe definirse sempre como galego. É unha constante que o acompañou. Esta autopercepción consolidou e cristalizou no exilio na cidade austral e deixou moitas huellas nos seus escritos. Máis de 2.500 cartas que están hoxe, afortunadamente, no epistolario de Seoane, nesta casa, no Consello da Cultura Galega, que se fixo en colaboración coa Fundación, dan testimonio desta cuestión. Tanto do que sucedía no día a día, porque en toda a súa correspondencia el comenta diariamente o que lle vai ocorrendo tanto a Francisco Grande del Riego como con todo o mundo co que tuvo, pero Paco del Riego moi frecuentemente, con Díaz Pardo, por suposto, todo o que ocurría, todo o que facía e todo o que estaba sucedendo na comunidade, e todo como se construía. De alguna maneira, esa ponte foi sempre o camiño para enviar textos, recoller escritos, preparar exposicións, editar libros, o sea, todo ese epistolario nos fala un por un, día tras día, de como ese traballo da xestión cultural, que era exactamente o que facía, aparte de ilustrar, diseñar e pintar, como ese traballo de xestión cultural se facía con un claro vínculo, eu non sei se coa conciencia que hoxe vemos de decir esta cultura que hoxe disfrutamos construíuse entre o 36 e o 70 dentro dese país. Non sei se con ese claro vínculo, porque tampouco sabíamos exactamente se esa ansia por chegar algún día a Galicia se impedía ver que ali era onde iban a facelo todo. Pero é así, quero dicir, toda esa construcción
todo o diagrama de como se foi facendo libro a libro, e incluso casi peza a peza plástica, está totalmente documentada en ese epistolario. Precisamente, en unha desas cartas que envía a Paco Fernández del Riego, afirma que a obra poética de Fardel de Exiliado, reeditado recentemente por o Consello da Cultura Galega, non vai a significar outra cousa que a mensaxe dun galego aillado dirixido aos que están en Galicia, e principalmente a aquelas persoas que estimo e que teño presentes constantemente en min. Bueno, é unha clara declaración de intencións de que ele está por facer o que todos vamos depois a disfrutar máis alá. Tamén hai unha entrevista que lle fai máis adiante, xa no ano 79, pouco antes da súa morte, que era Víctor Freixanes, entrevista a Seoane na Coruña, na cidade onde despois se instalaría, onde se instalou despois do exilio de Bos Aires. Entre outras preguntas, plantexa a seguinte pregunta. Usted tense considerado en moitas ocasións como un emigrante máis, quizá olvidando outras motivacións que o obligaron a vivir lonxe do país. Freixanes suxería que deixaba un segundo plano a identidade como exiliado, pero Seoane confirma esta presunción invocando a actitude dun representante máximo do exilio e do galeguismo, onde di: o propio Castelao lle gustaba máis que lle chamasen emigrante que exiliado. Por algo sería. Podemos hablar de emigración tanto como desee, aunque algún pense que me repito en estes casos. É dicir, antes que exiliado, que o son, vou a ser emigrante. Bueno, pois con estas complexidades de un artista, temos aquí un cuadro que fala sobre o proceso de Burgos, que o elexín precisamente porque creo que resume en boa parte a renovación da plástica, a intención política e a denuncia. Boa parte desta complexidade é o que un ten que resolver cando se dispón a decir como contamos desde unha fundación que ten este legado, non só toda esa documentación epistolar, sino toda a documentación que ten que ver desde as exposicións das galerías, as diagramacións dos libros que mandaba a imprenta, os anteproxectos dos libros de tapas, por exemplo, prensa nacional, onde se recollen entrevistas, pero tamén recollen o estado do país no que vivía, todos os envíos que lle facían desde Galicia, comentando as exposicións, comentando os proxectos, todo ese legado, todo ese archivo documental, como se resolve, como pode un afrontar ou contar o que sucedeu, porque aquí, desde o meu punto de vista, hai unha cousa que é paradóxica. Son os persoeiros máis importantes do século XX, sen embargo, non somos capaces de contar realmente o que ocurriu. Posiblemente porque é inxente a cantidad de traballo que fixeron, porque foi bastante brutal todo o momento histórico que lles tocou vivir, pero tamén, porque despois é verdad que estas cousas se politizan, de algún xeito porque non se senten recoñecidas e de outro xeito porque algúns pensan que non hai que recoñecelas. Como contamos o que sucedeu, pero que de algún xeito sepamos a relevancia que isto tiña? Bueno, pois desde a miña máis humilde opinión práctica, desde o ano 2017 levamos facendo na Fundación Luis Seoane unha serie de proxectos que teñen a obriga de contar o sucedido a través de unha historia, porque pensamos que deste xeito, pois un pouco que decía Saint-Exupéry no Principito, unha cobra non pode comer un elefante de un bocado, terá que comela a cachiños. Bueno, pois non podemos digerir todo isto, non podemos entender todo isto, ou ao menos ao público en xeral, que a quen queremos chegar, non podemos darlle todo isto se non somos capaces de diseccionar a historia. E por onde comenzamos? Bueno, pois comenzamos por un proxecto que se chamaba Arte e Compromiso, perdón, Edición e Compromiso, e empezamos precisamente por 13 estampas.
por o primeiro libro que fixo Luís Seoane ao chegar a Bos Aires e que forma parte do que antes comentaba Inma, desa cadena de traballadores culturais que formaron un sistema propagandístico coa Segunda República. Seoane foi un deles, Arturo Souto foi outro, Castelao, Maru Jamallo. Todos eles aparecen recollidos nesta exposición, que, insisto, se chama 13 estampas, 13 estampas da traición, 80 anos da súa publicación, onde comenzamos a contar o que antes decía que formaba parte dese segundo grupo. É dicir, temos a complexidade da personaxe, pero como construímos despois esa vida que transcurriu entre 1910 e 1936, que foi todo o que levou a Seoane a fuxir e a construir despois. 13 estampas da traición, decía, se edita no ano 37, son debuxos que algúns deles xa foron repensados en Galicia, pero que aí se recollen, e onde se fai unha crítica a través de 13 caricaturas, 13 ilustracións, do que sucedía ou do que ocurría en España. A exposición se acompaña, ademais, por exemplo, temos aquí, estos son os achegados e amigos de Seoane que foron fusilados e foron asesinados precisamente pouco tempo despois de que Seoane fuxira. Estou buscando por aquí, se non é, perdonade. Aquí vai, está por aquí, perdonade. Aquí está, esta é a sala. Temos aquí ao fondo esas 13 estampas que non existen no libro, pero non existen os orixinais, e reconstruímos ao redor dese álbum todo o acontecido. Reconstruímos, empezábamos cunha primeira, co último álbum de grabados de Seoane, que era Imaxes de Galicia, que non o chega a ver, se edita no ano 79, e ese álbum arranca, creo que está aquí, este álbum está aquí na vitrina, e arrancamos con unha primeira ilustración que fai referencia ao ano 36, fai referencia sobre o silencio acaecido no ano 36. É dicir, o último álbum de Seoane, Imaxes de Galicia, comeza, tiempo, aí vamos, 2 minutos, comeza con unha obra que el fixera, que el facía referencia ao ano 36. É dicir, 13 estampas nos estaba servindo aquí para pechar ese círculo. Continuamos co Estatuto de Galicia, continuamos falando coa situación da Coruña, continuamos tamén con uns dibuixos espectaculares de Camilo Díaz Baliño, que se conservan na Biblioteca de Galicia, que son todos aqueles que o acompañaron durante o seu encerro na prisión e que foron asesinados. E terminábamos, precisamente, e voltamos á exposición de Inma, coa derradeira lección do mestre. Polo medio falábamos, fixemos Juan de la Colina, fixo un pequeno documental sobre 13 estampas, todas as páxinas da vanguardia onde aparece Castelao coa súa embaixada ao longo do mundo, toda a biblioteca de Seoane exposta con xente como Gros, Meserel e demais. É dicir, tratábamos de contar neste proxecto unha pequena historia, cuxa publicación vai a sair en breve, porque ten bastante análise, o que foron os inicios de Seoane. Bueno, foi unha exposición e foi un proxecto exitoso, no sentido de estuvo ben analizado, eu creo que teño unha montaxe, non a diseñei eu, a montaxe moi brillante neste sentido, pero, sobre todo, conta un tema local que ten unha percepción global. Tanto é así que o próximo venres inauguramos na Casa de Iberoamérica de Cádiz esta exposición, que además estuvo na Fundación Leseiro, estuvo aquí en Fonseca, estuvo en outras itinerancias, pero a esencia mesma de Seoane, ese local dentro do global, fai que o interese agrome e fai que contemos historias das que todos coñecemos. E só me queda menos dun minuto, e acabo. Cal era a segunda parte de edición e compromiso? Pois era a idea máis feliz, que era como se imprimiu o libro Buenos Aires 1936-1950, grafistas e editores. É dicir, xa sabíamos, despois da Terceira Guerra Mundial, que íbamos a quedar ali, e Seoane foi
un dos galegos que se involucrou con todos os exiliados dos outros países que sufrían as ditaduras, como era Italia, por exemplo, ou Alemania, como, por exemplo, foi Rossi, como foi Jacobo Hermelin, ou, bueno, no caso de Grete Ster e de Coppola, e formaron parte do que se deu a coñecer a época dourada da edición argentina. É dicir, despois de 13 estampas, despois de todo ese proceso, chegamos a outro proceso que fala de outro Seoane, do Seoane de edición austral, de mar a mar, de novas edicións e coleccións que teñen un colorido e teñen outra percepción, e teñen, ademais, moito que ver con toda a mitoloxía e todo que fala do exilio, non? Pero no caso de Seoane, aquí están as diagramacións de Rossi, no caso de Seoane son edicións belísimas, pero de unha belleza espectacular, non? E así tratábamos de contar, a través de dúas partes diferentes, o que foi Seoane. Tamén contamos o que supuxo a súa dona, que foi basicamente quen trouxo este legado a Galicia, enrolando as telas como as que veíamos antes, ou telas como estas, veñan enroladas nos seus roliños, nos avións, nas súas maletas, como poideron, daquela maneira, quero decir, sin aduanas e sin nada. Incluso un tercio da súa biblioteca chegou aquí. Era unha biblioteca moitísimo máis extensa que, por certo, está na Real Academia Galega para a disposición de todos os investigadores, pero só nos chegou un tercio. Que foi o que non nos chegou? Que foi unha grandísima pena. A inxente cantidade de revistas de arte contemporáneo que tiña Seoane, pero que Maruxa en algún momento decidiu que non tiñan importancia, non? Ou que aquelo non iban a ser referente. Isto nos explicaría seguramente moitísimo máis do que hoxe sabemos que Seoane facía e de que fontes bebía en aquel sentido, en aquel senso. Entonces, remato. Que tratamos de facer con este legado que fala de exilio e emigración? Dividilo en historias fundamentadas, historias que estén analizadas, que teñan un atractivo, porque tamén é certo que, como se imprime un libro, itineramos por Argentina e por diferentes museos de España, e, sobre todo, historias que falan, como decíamos antes, de un feito global que é noso, de un feito local que é noso, pero que ten unha importancia global a la donde vayamos. Así que, amigos, isto é todo, porque non me queda máis tempo.